pois neste día que para min non é un bo día, nin como muller, nin como galega, nin tampouco como política. Como muller, porque me doe moito ler o que está sucedendo no entorno do Partido Socialista e as denuncias de moitas mulleres do Partido Socialista. E por iso, en primeiro lugar, quero trasladar todo o noso apoio ás presuntas vítimas que denunciaron casos de acoso sexual e de agresións sexuais do señor José Tomé. Como galega, porque non é agradable que o presidente dunha provincia de máis de 325.000 habitantes e alcalde dun concello que é cabeceira de comarca como Monforte, pois resulte ser a persoa que parece descubrimos esta semana, aínda que lles teño que dicir que eu compartín con el no Parlamento de Galicia a condición de deputado polo Partido Socialista en algún momento e a verdade é que as súas actitudes tampouco eran nada edificantes. E o que vimos tamén ca nosa compañeira Elena Candia ou ca nosa compañeira Nicole Grueira tamén deixa moito que desexar como político e como persoa. E non é un bo día como política porque non sei onde queda o exemplo que temos que dar despois do que fixo onte, aferrarse ao cargo cando tocaba dimitir. No Partido Popular de Galicia estamos preocupados porque cada vez con máis frecuencia se repite un patrón de conducta bastante preocupante no Partido Socialista, pero nese mesmo Partido Socialista nunca ninguén sabe absolutamente nada. O mesmo partido que repetiu tantas veces iso de son feminista porque son socialista. Dicían que feminismo e socialismo eran o mesmo e agora estamos vendo a verdadeira realidade do que pasaba con moitos dirixentes do partido. Comentarios denigrantes contra as mulleres, consumo de prostitución, actitudes moito máis que inadecuadas no ámbito laboral e todo isto coñecido e amparado dende a cúpula socialista. O Partido Socialista non ten absolutamente ningunha autoridade moral para falar das mulleres. Por suposto que non. Non ten ningunha autoridade moral para falar en nome das mulleres. Lamentablemente, como digo, parece que hai un patrón no Partido Socialista á hora de tratar as denuncias de acoso sexual. Chama especialmente a atención nun partido que pretendía enarbolar a bandeira do feminismo en exclusiva e que acusaba de machismo a todo o mundo. Iso parécenos dunha hipocresía tremenda. Pero, sobre todo, é gravísimo para as presuntas víctimas destes abusos. Por iso, hoxe queremos pedirlle aos dirixentes do Partido Socialista que trasladen á Fiscalía as denuncias de todas esas mulleres que relataron situacións de acoso sexual. Ese sería o paso normal dun partido que pretende ser feminista, pero que neste momento está moi lonxe. A hipocrisía do Partido Socialista é a mesma que a do Bloque Nacionalista Galego. Esperamos que o BNG, que hai uns días amenazaba a nosa sede de Santiago para conmemorar o 25N, que me desexou unha bomba nas miñas partes, que insultou á presidenta da Comunidade de Madrid, que distribuíu unha viñeta machista da conselleira de Política Social e Igualdade, que segue apoiando a lei do solo sí e sí e que non levantou a voz co escándalo das pulseiras antimaltrato. Esperamos que ese mesmo BNG, no que non se pode confiar, se poña na Deputación e no Congreso enfrente e rompa dunha vez por todas co Partido Socialista, porque nos preguntamos que máis ten que pasar. Se o BNG realmente quere o agresor fora das institucións, está nas súas mans sacalo. Que o BNG lle pida ao señor Tomé a acta de concelleiro e, por tanto, deixaría de ser alcalde e deputado provincial se non quere que Tomé siga estando na ecuación do goberno da Deputación de Lugo. A Deputación de Lugo depende exclusivamente do señor Tomé e do Bloque Nacionalista Galego. Esa é a coalición que temos agora en Lugo. José Tomé e o BNG. E xa está ben de que o BNG apoie cos seus votos a gobernos machistas. Non lle chega con manter o goberno dos prostíbulos, senón que agora tamén o goberno dos agresores sexuais ocultos e tapados é aún
partido e cogoberna en moitas institucións cun partido que, polo que se ve, está ocultando as denuncias de presuntas víctimas de violencia de xénero. A situación actual de José Tomé debería bastar para afastalo de calquera decisión institucional mentras se esclarezan os gravísimos feitos denunciados por varias mulleres. Non se pode falar de feminismo e tolerancia cero mentras se sostén o poder grazas a un voto baixo sospeita. Según Ana Pontón, as denuncias formuladas contra Tomé son de moitísima gravidade e se realmente a súa solidaridade cas víctimas é real, non poden manterse no goberno da Deputación de Lugo co voto do seu presunto agresor sexual. Que mensaxe lle estaría mandando ás víctimas o BNG? Lembremos que a señora Pontón onte dirixiuse ás víctimas amosando o seu apoio. Decía que as mulleres que deron o seu paso para denunciar, concretamente, e abro comillas, sabemos que non é doado enfrontarse a estruturas de poder que moitas veces funcionan como barreiras silenciosas. Pois ben, se o BNG accede de novo a ese goberno da Deputación de Lugo co apoio de José Tomé, estará traizoando as víctimas e renunciando aos principios de tolerancia cero que di defender. E, por suposto, non derrumbaría esas barreiras silenciosas que di que forman as estruturas de poder, senón que mantería a estrutura de poder do señor José Tomé e cambiaría o apoio ás víctimas polo poder na Deputación de Lugo. O certo é que a esta hora José Tomé e o Partido Socialista seguen sen dar explicación sobre o acontecido e sen aclarar o contido das denuncias presentadas polas presuntas víctimas. José Tomé segue sen dimitir nin como deputado provincial, nin o que é aínda máis grave, nin como alcalde de Monforte de Lemos. E polo que se ve, hai unha presunta víctima do Concello de Monforte de Lemos. Que mensaxe lle estamos mandando a esa víctima mantendo a este señor como alcalde? Os máximos responsables do Partido Socialista a nivel autonómico e a nivel provincial seguen sen aclarar se eran ou non coñecedores. Nese comunicado que mandaron onte que decían que iba a ser tan contundente, non aclararon se eran ou non coñecedores. E o BNG, pois, continúa incapaz de dicir basta xa aos seus socios, poñendo as súas ansias de poder por riba dos dereitos das mulleres. A verdade é que é unha pena que se este falando da provincia de Lugo e do Concello de Monforte de Lemos por estas cuestións e non polas necesidades que realmente ten esa provincia e que son moitas. Ben, pola miña parte máis nada, se queren facer algunha pregunta, estou a súa disposición. Dun en un, porfa. Si era habitual que nos fixera comentarios ás deputadas de calquer signo político. Comentarios machistas? Comentarios inapropiados, vou a decir. Con unha persona que non tes confianza, porque eu, a verdad, que non tiña confianza co señor Tomé para que fixera comentarios do tipo que facía. Que lle parece o silencio que está agardando desde que se coñece este asunto o secretario xeral dos socialistas? Pois a verdade é que é un silencio vergonzoso, o mesmo silencio que ten o goberno de Pedro Sánchez na Moncloa con acusacións gravísimas tamén de mulleres que puxeron denuncias no canal interno do Partido Socialista que estiveron meses agardando, en algún caso ata que se trasladou á Fiscalía, e aquí polo que se ve levaban meses as víctimas falando tanto co señor Besteiro como a señora Lara Méndez como a señora Pilar García Porto e ningún deses tres dirixentes políticos fixo absolutamente nada. Eso é o que coñecemos polos medios de comunicación. Estaría ben que, se iso non é verdade, a min se me acusan de semellante cousa, eu sairía ao momento a desmentir semellante barbaridade. Se a min me acusan de que non atendo a unha víctima de agresión sexual ou de acoso sexual por parte de algún membro do partido, se iso non é verdade, tería que salir inmediatamente tanto o señor Besteiro como a señora Lara Méndez ou como a señora Pilar García Porto a desmentilo. O silencio fainos cómplices desa situación. Dicía o ministro Bolaños que
caso similar do conselleiro Villares, despedirono entre aplausos e abrazos. Mire, o señor Bolaños, co que ten na súa casa neste momento, debería de facer máis autocrítica e deixar de mirar cara enfrente. Porque estamos falando do señor Bolaños, que é ministro dun goberno que ten no cárcere a outro exministro que parece ser que pagou con cartos públicos prostitutas, non unha nin dúas, sino que tiña un book de prostitutas que pagaban con fondos públicos. Estivo no cárcere o outro número 2 do Partido Socialista, que tamén estaba nesa mesma trama. Estamos falando do goberno do solo sí é sí, desa lei que puso na rúa a milleiros de agresores sexuais e reducironlle as penas. Estamos falando do goberno do Tito Berni, outro diputado que tamén, o mesmo día que no Congreso dos Deputados se debatía a lei para abolir a prostitución, celebraban pola noite nun prostíbulo con prostitutas ese voto. Por tanto, o señor Bolaños o primeiro que ten que facer é autocrítica e deixar de mirar cara a outro lado. Ben, se non hai máis preguntas, moitísimas grazas.